Xa vos cedo a palabra para que nos fagades preguntas, preguntas sobre todo aos autores, non? A don Luís e a Víctor, non? Sobre o estudio e logo sobre o que queirades. A mí non me quedó claro si, porque habla de 2.000 personas tituladas, pero son 3.000 encuestas. No, las 2.000, ¿cuándo? No, resumen. Sí, pero esa se refiere a los trabajos anteriores. Se refieren a estos dos que cité al principio. Ah, sí, dale. Y ya dije, son 1.200, 1.200 en los años 2006, 2007. Es el prólogo que hicimos. Ah. Ahora, los otros son los 3.000 que ya están. Vale, vale. Esto se refería a los primeros, ¿eh? ¿Y el dato exacto de los egresados titulados que están trabajando en lo que estudiaron, cuál es el porcentaje? No, en lo que estamos estudiando es alto, ronda sobre el 90 por ahí. ¿El 90% no, de los en el extranjero? En el extranjero el 90 y en Galicia el 70, ¿no? 70 y tanto, sí. O sea, os que traballan os que están en Galicia era 70 e pico. Sí, y 70 e pico, 77. Sí, 77, parece. Y el otro es el 90. E lo outro el 90, é dicir, os que, los extranjeros os que traballan, que están fora, casi todos traballan no seu, e os que están en Galicia traballan bastantes tamén, 77, non? Eu quería que Luís nos fixera unha valoración sobre estos datos. Non sei se son optimistas. O que pasa que non sei se reflexa, bueno, 2005-2010, a metade dos anos non pertencen á crise, non sei se se faría o estudio de 2010-2015, se cambiarían moito as cousas, non sei cal é a súa valoración, que me valore estos datos. Sí. Bueno, los datos son objetivables, son esos datos y ahí no podemos, la interpretación es esa. Lo que ocurre es que, claro, cada etapa, cada época tiene diferentes visiones, ¿no? Yo no sé ahora, en la época actual, posiblemente los datos serían distintos, pero claro, el objetivo también es incrementándolas y dentro de un año o así, dos, tener ya unos 9 o 10.000, y sí que la respuesta sería muy fácil y decir, mire usted, en esta etapa predominó, en fin, hubo un descenso, en esta etapa ha subido, pero claro, ahora solamente tenemos lo que tenemos y la interpretación es, primero, positiva, porque nos sirve para continuar y sobre todo nos sirve como estímulo. Y luego, yo no sé, que el rector, me estoy de acuerdo con lo que ha dicho en todos los sentidos, como decirlo, pero posiblemente también sería importante que al acabar el egresado, en el momento que acaba, que diese pues la información sobre sus mails, teléfono, etcétera, porque a nosotros nos ha costado muchísimo. El gran problema nuestro es encontrar las direcciones, ¿eh? Esto fue un trabajo de, perdón, de enanos, de chinos, enanos, como quiera. En fin, porque además, claro, enviábamos cartas y me envían de vuelta. Enviar una carta a una pensión ahí de Orense, oiga, ¿y este que ya pasó? ¿Dónde está? Y eso, claro, si tenemos al acabar, nos da esa información y queda, aunque luego se vayan trasladando, es más fácil seguirlos, ¿no? Precisamente eso é unha das funcións do planning do Observatorio de Egresados. Se vai a continuar os estudios coa metodoloxía que se fixo aquí no traballo de Luís e Víctor, no? E se vai a contactar cos egresados cando constituamos o observatorio que salan no 2015. O sea, para seguirlles a pista, o sea, no sentido de manter as súas direccións, pedirlles permiso para contactar con eles, cal vai a ser a súa dirección, si xa deixan de ser estudiantes van a ter outra dirección, etcétera. Esto xa o vamos a empezar a facer, no? E sobre o futuro, o interesante é que a crisis empezou de unha forma importante, aínda que non na política, pero sí na realidade económica da xente e das empresas en 2007, xa xa se ve cal é a tendencia, vamos a ver os datos para constatalo, o que vamos a ver, eu creo que va a haber fortaleza no que é a ocupación, se va a manter fortaleza segura, probable que exista que sea maior o porcentaxe de xente que este fora do que eran en esos anos, probablemente, no? Pero vamos a verlo, vamos a irlo constatando para falar con rigor e propiedade, non? Non creo que exista moita diferencia no que son os porcentaxes de colocación e de xente que está traballando no seu, non? Porque xa foi momentos, o estudio abarca momentos de vacas gordas e momentos de vacas flacas, pero probablemente a agudización despois do 2011. Pois pode provocar seguramente que teñamos un porcentaxe maior. Eso é un dato esperable, pero vamos a ver os datos porque non podemos ter sorpresas, non? De que estén en máis países do mundo e máis xente polo mundo adiante, non? Pero vamos a verlo, non? E en que países hai máis egresados trabajando? Sabes? Principalmente Alemania e Reino Unido. Si houbese que facer unha ABC dos países, está aquí. O que agrupa máis egresados é o Reino Unido, porcentualmente, o segundo é Alemania, o terceiro e o cuarto xa a un nivel máis como 10 puntos menos sería Francia e Portugal, e logo nun terceiro grupo estarían os países do Benelux e de Escandinavia, destacando principalmente Noruega. Noruega, sí. Exactamente. Con ciencias del mar. Ciencias del mar, sí. Os máis internacionais son os ciencias do mar, se vos dades conta. Noruega. É un dato que sorprende, non? Tendo en conta que estamos No, contigo que non porque precisamente sorprende, pero no sentido positivo, están moi cotizados, é dicir, donde hai moi bons postos de traballo para estos licenciados, para estos graduados, no mundo que ten un déficit. Aquí somos os que temos máis científicos e máis xente sabia no mundo do mar por metro cuadrado, en calquera parte do mundo non encontras. Entonces, hai unha avidez por buscar profesionales deste tipo sobre todo nos países nórdicos que apostan por esa economía do mar, no? Pois tremenda, no? Por lo tanto, é unha profesión, esa titulación que, evidentemente, para internacionalizarse ten cancha. Logo, un dato En Asia Pacífico, por exemplo, hai bastantes destes. En Asia Pacífico esto de Un dato interesante polo seu valor cualitativo é que cuando vemos a tipoloxía de traballo que realizan os egresados, aqueles que se encontran no estranxeiro presentan unha maior taxa de persoas que traballan para a administración. Isto está relacionado co que acaba de comentar o rector. Os titulados superiores, principalmente aqueles que realizaron algún tipo de doutoramento, pois moitos deles se encontran traballando en países estranxeiros e precisamente traballando para institucións públicas, porque son, aínda que a investigación no estranxeiro ten un perfil diferente ao de España, moitas institucións públicas son as que promoven a investigación e iso fai que a taxa de persoas, nos datos deste estudio que acabamos de sacar, as persoas que no estranxeiro traballan para institucións públicas chega ao 25%, casi unha cuarta parte. E a explicación que ten é que esas persoas que están no estranxeiro traballan para institucións públicas porque traballan na investigación. Eu quería saber se este estudio fíxose en outras universidades e comparativamente se Vigo está ben valorada según os datos. Non sei se coñece algunha outro estudio de outra universidade en Galicia ou en España. Santiago no ha hecho nada, no tiene, me parece. No. Acérquese al micro, por favor, Luis. Digo que Santiago, que yo sepa, no hay esta información. Y La Coruña sí que lleva ya tiempo trabajando en esta temática. Y luego hay disperso la red Juan Carlos, en fin, la Valenciana, hay variaciones. No, pero no todas las universidades han hecho esto, no todas. Mi pregunta es, ¿en qué puesto estaría la Universidad de Vigo con respecto al resto? En La Coruña, por ejemplo, por poner La Coruña empezó antes, y como empezó antes, pues tendrá más información. Todo es importante. La Coruña apostó fuerte en esta temática, y así como en otras, nosotros superamos a La Coruña. En esta temática, pues nosotros empezamos un poquito más tarde, pero vamos rápido, ¿eh? Vamos rápidos, ¿eh? Vamos rápidos. Y además esta información. La Coruña empezó antes y tiene, porque ha creado ya un observatorio, un vicerrectorado específico y un área específica, lleva años en esta temática. Y entonces, bueno, pues, en fin, por lo tanto, si empiezas antes tienes más información. Santiago, que yo sepa, no tiene. Mi pregunta no va por más información, sino, no cuantitativa, sino cualitativa. Sí. ¿Supera la Universidad de Vigo a la de Coruña en cuanto a empleo de los egresados? Ah, no tengo esa información con respecto a las otras, no las tengo. No. Ya bastante es con tener lo nuestro y no es poco. Yo ya con esas comparaciones todavía no. Ahora, se harán en el futuro, pero con aquellas universidades que lo han hecho. Pero todavía no, todavía no. Que aínda que se fan esos estudios, as publicacións e a información da que dispoñemos non nos permite facer a comparación. Ah, vale. O rector falou de foro e de clube, de egresados. Sí, observatorio é o mesmo, pero o observatorio é, digamos, se montará dentro do departamento de profesionales da Universidade de Estudiantes, que van a ser os que fagan a mecánica, digamos, que promovan. E que colaboren co equipo de Luís, e que colaboren cos encargos dos estudios futuros que hai que ir continuando facendo e que fagan a mecánica administrativa que permita xa, por exemplo, non só empezar a contactar coas direccións de todos os egresados de hai 5 anos, sino xa empezar a contactar cos recién titulados. Entón, o observatorio será o encargado de encargar, digamos, os estudios para continuar toda esta labor con esta metodoloxía. Os estudios que nos vayan completando ano a ano a situación dos que acabaron hai 5 anos e a incorporación da base de datos, non? E mantenimento da base de datos dos antigos egresados e dos novos egresados. O clube é que na medida en que nós desde ese observatorio vamos, ven a ser o mesmo, pero é conceptualmente distinto, na medida en que a partir dese observatorio vamos contactando cos egresados que están dispostos a colaborar, na medida que vayamos tendo resposta desos egresados, vamos configurando un clube que reuniremos, a nosa aspiración é reuniros unha vez ao ano para que se vexen, etcétera, pero despois de que realmente un tempo que fagamos actividades, bueno, pois todos os que realmente contactamos e viñeron aquí á universidade a facer algunha actividade ou colaborar en un ciclo de conferencias ou a visitar a universidade porque querían enseñala a non sei quen, etcétera. Bueno, pois se vai conformando, non? Empezamos co observatorio e o observatorio nos dotará dentro do mesmo de un clube, non? Esta é un pouco a idea. Els dous dependerán do vicerrectorado Sí, sí. Sí, esto nos permite logo ter unha colaboración moito máis institucional e estrutural co propio Consello Social, coas asociacións de alumni e todas as organizacións sociais que están interesadas en esto. Pero evidentemente o traballo administrativo, burocrático, de observatorio e de clube ten que facelo a institución en sí mesma, non? Dentro da súa estructura permanente, dentro da estructura do departamento de estudiantes e egresados, moi ligado ao mundo do emprego, etc. Non? Algunha cuestión máis? Gracias. Bueno, pois muchísimas gracias.